El consejero de Economía, José Ramón Fernández Antonio, estuvo esta tarde en Ourense para analizar los presupuestos de la Xunta de Galicia, en un acto organizado por el Partido Socialista que tuvo lugar en el Aula Cultural de Caixa Galicia. Os principales eixes, as principales prioridades dos orzamentos para o ano 2008, en primeiro lugar, aumentar a inversión, o investimento productivo, mellorar a educación, mellorar a investigación e o desenvolvemento tecnolóxico e mellorar as infraestructuras para conseguir unha economía máis productiva, unha economía máis competitiva. En definitiva, para seguir impulsando o crecemento económico e o emprego para converser cas principales rexións europeas que están aínda máis avanzadas que Galicia. El titular de Economía de la Xunta también se refirió a Ourense y recalcó que el plan de reequilibrio territorial tiene muy en cuenta a la provincia. Bueno, en Ourense hai unha importante dotación do plan de reequilibrio territorial. En este sentido, unha das áreas de Galicia que, lóxicamente, ten unha maior dedicación do plan de reequilibrio territorial, con actuacións importantes en cuanto á accesibilidade, a polígonos industriais, e tamén dentro do que é o marco dos fondos europeos. Hai que sinalar que Europa acaba de aprobar a semana pasada o programa operativo do fondo do FEDER, que en este sentido hai vías que afectan moi especialmente a provincia de Ourense, tanto o tren de alta velocidade como o acceso dende Verín a Chaves, en fin, un conxunto de infraestructuras de carácter viario, o completamento da propia autopista desde Santiago a Ourense, como o que é o ramal a Carballiño, e o completamento, por tanto, desta infraestructura que de alguna forma é un elemento fundamental para a conexión e para o completamento da conexión entre as capitales galegas. Per averti, meravigliosa creatura,